Ben, en primeiro lugar, bos días a todos por asistir a esta rolda de prensa. Rolda de prensa na que pretendemos facer unha presentación dunha das mocións que levamos ao pleno do próximo venres. Unha moción na que plantexamos ao pleno a elaboración dun plan municipal de inversións. Bueno, en primeiro lugar, pedir disculpas, veño de 2 horas de macroeconomía e non sei se serei capaz de cambiar o chip, espero que sí. Bueno, a situación do Concello a coñecedes todos, non? Eu penso que abundar moito no que se está facendo, como se está facendo, pois non ten demasiado sentido. Inda que sempre é bon e pertinente dar algunhas pinceladas, máis que nada para ubicar exactamente o contexto no que nos pretendemos facer as mocións. É evidente que as sinais de identidade deste goberno, do goberno de democracia orensana, do goberno do alcalde Pérez Jácome, son, por unha banda, a improvisación, por outra, a falla de transparencia e, en terceiro lugar, a incapacidade para chegar a acordos cos grupos municipais da oposición no salón de plenos. Este goberno municipal de Jácome, entre outras moitas cousas, caracterízase pola inexistencia dun proxecto de cidade, un proxecto de cidade claramente definido e un proxecto de cidade recoñecible polos cidadáns de Ourense. E esta situación xenera contratempos importantes. En primeiro lugar, xenera inquedanza, incerteza nos cidadáns en termos xerais, pero en termos particulares nos axentes económicos e sociais. E, por outra banda, xenera tamén parálisis e caos. O estamos vendo todos os días, acotío pois na dificultade para que se leven de forma xeitada adiante os expedentes, as actividades administrativas do Concello, pero tamén a xestión do mesmo. Vale? De aí que non sexa casualidade moitas das cousas que suceden. Por exemplo, non é casualidade a falla, a inexistencia dun planeamento urbanístico actualizado. E esta é unha eiva clara, moi significativa para a cidade. Vanse cumplir 40 anos da aprobación do plan urbanístico vixente neste momento. Vale? É dicir, xa estamos a finalizar a cuarta década. Tampouco é casualidade que neste Concello unha parte importante das concesións administrativas estén en precario, como con os costes que iso conleva para as arcas municipais. Xa se explicou aquí en varias ocasións, non? Pero hai un dato evidente, e é que na medida en que as concesións non saen a concurso, pois evidentemente os custes que estás a pagar son superiores a se houbera un procedimento de concurrencia competitiva onde pois o mellor postor, desde todos os puntos de vista, pois se levase adiante, ganara ese concurso e, polo tanto, levase adiante a prestación dun servicio municipal. E tampouco casualidade que en este momento o Concello opere cun orzamento prorrogado. Un orzamento que aprobouse no seu día no mandato anterior, pero que continúa sendo operativo. E como todos sabemos, o orzamento prorrogado non é un orzamento completo. Faltalle ítems importantes. E, de feito, todos os anos pois hai que facer modificacións e aprobacións, por exemplo, dos convenios que se asinan cas entidades sociais da cidade. Vale? O máis lamentable desta situación que está a vivir o Concello de Ourense é que non existe, por parte do goberno municipal, capacidade de resposta ás demandas e necesidades da veciñanza. É dicir,
máis alá de que se este incumplindo, se este vulnerando a legislación vixente que establece claramente que non se pode xestionar unha administración pública con unha situación deste tipo, non se pode, e máis alá de que se estén incumplindo os máis elementais principios democráticos, porque o normal é que os órganos colexiados do Concello aproben unha situación nova, tanto na xestión do orzamento, como nas concesións administrativas, como no planeamento, e non se está a facer. Por lo tanto, é evidente que os principios democráticos non rixen moito neste Concello. Pois claro, a situación final é de claro desgoberno. É dicir, o desgoberno apoderouse de Ourense. E quen paga esa factura de desgoberno, ao final son os cidadáns. E o pagan a presente, pero tamén a futuro. Porque todo este cúmulo de despropósitos está a impedir, a lastrar o desenvolvemento da cidade. É imposible que con estes mimbres a cidade de Ourense crezca económica e socialmente dunha forma axeitada. É absolutamente imposible. Ben, nesta desfeita na que está o Concello, que é o que se pode prever que vai acontecer a corto prazo, é dicir, nos próximos meses? Bueno, coñecendo o alcalde e o seu modus operandi, que se fundamenta evidentemente na súa particular psicoloxía, maneira de ver a vida e o goberno das institucións, pois o que se prevé é que de maneira precipitada e incoherente, pois o alcalde pretenda nos próximos meses subsanar, por exemplo, as eivas que teña o orzamento prorrogado. É dicir, temos a certeza, non só nós, sino eu penso que xa a estas alturas todo o mundo, de que nos próximos meses o alcalde, unha vez feita a liquidación do orzamento do ano pasado, pois levará unha batería de modificacións de crédito ao pleno para a súa aprobación. E como é ben sendo habitual, pois plantexará un chantaxe nos termos de sempre, non? Se os partidos da oposición non aproban estas modificacións de crédito, pois entón os cidadáns de Ourense van saber perxudicados. Non, os cidadáns de Ourense están perxudicados a día de hoxe por o desgoberno de democracia orensana e do alcalde Pérez Jácome. Pero el tentará levar adiante estas modificacións de crédito e, en caso contrario, culpará a oposición de que non se aprobe. Pero claro, se nun momento determinado chega un aluvión de modificacións de crédito, como é o normal neste goberno, pois evidentemente iso vai a xenerar unha maior inestabilidade e precariedade na administración desta casa. É dicir, vai a xenerar tensións e vai a xenerar sobrecargas nos procedimentos administrativos e quen vai a pagar esas consecuencias, as consecuencias deses feitos, van a ser os cidadáns, que son os que sempre pagan as facturas, non? Por lo tanto, como é o que se prevé que vai acontecer, pois que o que propoñemos dende o Grupo Municipal Socialista para tentar de paliar, na medida do posible, esa situación. Pois nós o que plantexamos é exactamente o mesmo que en agosto do 2016 lle propoñemos ao anterior alcalde Jesús Vázquez Abad. Tamén nunha situación parecida que vamos a vivir. Naquel mes de agosto, o Jesús Vázquez Abad pretendía que o Pleno aprobara unha batería de modificacións de crédito millonarias para financiar actuacións discrecionais do goberno escollidas unilateralmente polo alcalde e polos seus concelleiros. E nós o que lle dixemos
naquel momento é que así non se podía funcionar. E é o que lle vamos a plantexar, o que lle plantexamos no próximo pleno o alcalde Pérez Jacob. É dicir, hai que anticiparse a esa situación e hai que planificar. E a mellor maneira é elaborando e aprobando por consenso, non unilateralmente, un plan municipal de inversións. É dicir, o que non pode ser é que nun momento determinado Pérez Jácome e o seu equipo saquen da chisteira unha batería de modificacións de crédito para financiar os proxectos de inversión que a eles lle peta. Así non funciona a cousa. A cousa funciona de outra maneira. Si quere efectivamente que haxa un voto favorable no salón de plenos, previamente hai que facer un traballo entre todos, un traballo no que se consensúe unha proposta que poda salir adiante. Pois ben, repito, para que non nos pille o touro, no mes de julio, agosto, o primeiro paso é crear unha comisión delegada do Pleno que estude as necesidades de dotacións e de infraestructuras barrio por barrio. A partir de aí, que entre todos os grupos municipais se elabore unha proposta de plan de inversións, repito, consensuada, e que se leve ao Pleno para a súa aprobación. Esa é a maneira, digamos, lóxica, sensata, democrática de funcionar. O resto é parcheo e máis chapuzas. E nós, en principio, non estamos por colaborar nesa dinámica na que nos ten emprazado o alcalde actual desta cidade. En principio, moitas gracias pola atención e pola miña banda non teño máis que contar. Esa comisión, como sería o funcionamento? Pois hai experiencias do pasado, non? Unha comisión na que, evidentemente, tendrán que ter representación todos os grupos que están no Pleno e a partir de aí consensuar un plan de actuacións, é que é moi sinxelo. Porque todo o demais é imposición por parte do alcalde das actuacións a levar adiante. E claro, chegamos ao salón de plenos e empeza a chantaxe. En 2016 fixerase castración de vecinos, Que? Creo. Tamén estarían... No seu día, cando a proposta que nos facíamos ao anterior alcalde, a Jesús Vázquez Abad, era que, bueno, que tiñamos que ser receptivos ás propostas dos veciños. Nós entendemos que esa a metodoloxía óptima, de acordo? Porque que mellor coñece a cidade son os veciños. Home, nós temos referencias, non? Pero cada un no seu barrio sabe o que hai. Entón, hai que ter unha visión de conxunto, ser receptivos, repito, as propostas dos veciños. Hai unhos entes aí que son claramente operativos e que canalizan as demandas veciñais, que son as asociacións de veciños. Non hai que escoitar a veciñanza. E a partir de aí chegaron a unha proposta consensuada de plan municipal de inversións. E non hai outra metodoloxía. O resto é autoritarismo e tratar de impoñer baixo chantaxe e coacción o seu punto de vista, o punto de vista particular do actual alcalde. Porque claro, xa vos podedes imaginar como vai ser a cousa. Mezclará uns temas con outros, en mesma modificación, irán os convenios con outras cousas máis, irán convenios que teñen relevancia social e outros que non, tudo aí conxuntamente para que o alcalde faga os seus enxuagues e as súas componendas, beneficie aqueles que lle interesa máis beneficiar, e perxudique comparativamente aqueles outros, etcétera, etcétera. E claro, o alcalde non ten maioría no Pleno e ao final necesitará a concurrencia dos votos da oposición. A mellor maneira de acadar esa concurrencia, ese apoio,
e, entre todos, traballar a prol dun paro municipal de inversións, cada un facendo as súas aportacións e chegando a consensos. É que non hai outra maneira. É que non se pode gobernar en minoría un concello ou calquer institución sin consensos. Eso é de sentido común. Pero, bueno, vivimos na situación en que vivimos. En algún sitio leín que o Partido Popular, a través do seu xefe supremo, o señor Rueda, pois facía a reflexión de que, bueno, de que Ourense tiña que decidir que quere ser de maior. Eu entendín eso como entendí. Ao PP, perdón. Ourense, me refiro ao PP, que tiña que decidir o que quere ser de maior. Pois a min o que me gustaría é que fose un partido sensato, un partido de Estado. De momento, teño as miñas dúbidas de que o sexa. Bueno, pues nada.